Hola. Bos días a todos. Bueno, agora que vamos comenzar, quería pedir un pouquiño de silencio, vale, para que escoitemos todos, para dar comezo a este acto tan bonito. Bueno, como sabedes, estamos aquí un ano máis para facer a entrega dos premios deste concurso de verbas para comunicar. Como sabedes, todos os anos vamos a cada un dos colexios a facer entrega. E vos preguntades, por que este ano vimos aquí? É moi fácil, porque facemos o 10º aniversario deste certamen, que cada ano nos gusta moito máis. Cal é o motivo deste certamen? Sabedes que estamos na semana do Día das Letras Galegas e con ese motivo pois queríamos facer algo pois que chegáramos a vos onde empreguemos esa lingua nosa, vale, da nosa terra que é tan bonita, pois onde vos expresades os vosos sentimentos, as vosas inquedanzas. Este certamen comezou con daquela fai 10 anos, chamábase Verbas para namorar. Non sei se algún de vos acordaredes, a mellor de escoitar aos vosos compañeiros, onde intentábamos pois facer unhas bonitas cartas de amor a uns compañeiros, pero consideramos que a veces pois que hai que abrir campos. Entonces de aí pasamos para Verbas para comunicar. Aí xa entraba en xogo pois a amizade, unha carta aos pais, incluso algunha denuncia, no, da sociedade. Todo tipo, pero o que importa realmente é que vos expresedes o que vos sentides con esas verbas que son en galego. Este ano ampliamos un pouquiño máis e queríamos chegar a vos porque sabemos que para vos as redes sociales pois está moi de moda. Entón este ano abrimos un campo máis, que é a presentación audiovisual. A verdad que estamos encantados cos traballos que hubo. Non tantos como de redacción escrita, pero sabemos que isto vai ir a máis e que o ano que ven seguro que vai ir máis. Eu convido, pois hoxe non podemos representalo porque temos moita luz e intentámolo mirar esas que foron premiadas, pero nos foi imposible. Que sepades que despois, ao terminar este acto, vai estar colgado todo na página do Concello, vale, vai haber un enlace, aí podedes ver todas as postais que resultaron premiadas e tamén as audiovisuais, vale? Entonces, pois nada, simplemente me queda decir que é un certamen que está preparado para todas as persoas que estades na ESO, FP ou bachilerato e que este ano participaron un total de 276 persoas, vale, das dous colexios. Gracias pola participación. Pois vamos a dar os premios xa para a primeira categoría A de redacción, de 12 a 14 anos, vale? Prego vos que os premiados veñades hasta aquí a recoller o premio. Categoría A de redacción. Sexto premio, vamos a empezar por abaixo. Sexto premio, vai facer entrega, que non o dixe, verdade, o noso alcalde Agustín Reguera, vale? El vai facer a entrega. Sexto premio para Kesia Martínez Domínguez. Quinto premio para Mara Franco Rodríguez. Cuarto premio para Lucía Contenla Peralta. Non veo. Bueno, guardaremos yo. Terceiro premio para Iria Conde Franco. Segundo premio para Paula Castro Sobral.
coa categoría B de redacción. Sexto premio para Rime El Bahí. Quinto premio, Paula Ramallo Malvar. Cuarto premio, Antía Iglesias. Non está. Terceiro premio, Juana Malena García Ruiz. Segundo premio, Ainhoa Loureiro Suárez. E o primeiro para María Acebo Lago. Vamos entonces coa última entrega de premios da categoría A e B, audiovisual. Vamos coa categoría A. Cuarto premio para Alejandra Victoria Navarro. Terceiro premio para Alexia Pérez Pérez e Manuel Bouzón Campos. Segundo premio para Gabriel Vaqueiro Peso, Arturo Camiña González e Alejandro Crespo. E o primeiro premio desta categoría para Sara Calvar Peón e Juan Alonso. En la categoría B, un primeiro premio e único para Sara Buceta Díaz. Como estaban as bases, vamos a facer o sorteo do dicionario de galego. Sabedes que era un para cada colexio. Entonces, para que os mestres non estén tan parados, vou pedir un mestre de cada colexio que veña aquí a sacar os premiados, por favor. Dos
Santiago para tocoulle a Iván Silva González. E do padín para Carla María Corujeira Veiga. Bueno, quédame dicir que tedes un agasallo para cada un dos que participaron neste certame, pero para reducir tempo levarán os mestres para o colexio ali, farán o reparto a cada un dos que participastedes, vale? Para agradecer a vosa participación. Pois nada, eu vou facer a despedida xa do acto. Para iso vou a facer unha serie de agradecementos. Primeiro, a vos, pola vosa participación un ano máis neste certame e que conto con vos para o ano que ven. Quero tamén agradecer aos membros do xurado, vale, que colaboraron con nós para elegir os premiados. Eles son don Fernando Blanco Rivera, profesor de Lingua Galega do Padín Truiteiro, doña Lucía Somoza Rey, profesora de Lingua Castelá do Padín Truiteiro, doña Maricruz Aguiar Díaz, profesora de Lingua Galega do Santiago Apóstol, doña Mónica Soto Valo, profesora de Lingua Galega do Santiago Apóstol, e don Fernando Collazo Carreira, fotógrafo e operador de cámara. Eses foron os membros do xurado. Gracias de verdad, porque sabemos o esforzo que supón. Pero tampouco me quero esquecer de agradecer ás direccións dos dous coles, a todo o profesorado implicado en promover a participación e aos departamentos de normalización lingüística. Gracias de verdad. Sabemos que estamos en datas complicadas, con exámenes, e que é un esforzo por vir aquí. Eu espero que vos lo pasades ben. Foi así? Bueno, pois agora dou paso o alcalde Agustín Reguera, que vos quere decir algo tamén. Bueno, bons días a todos e a todas. Eu estou encantado de estar aquí hoxe con todos vós. Non sei se vos estades encantados de estar cos teatreiros, que eu creo que son os verdadeiros protagonistas, verdad, deste acto, e que ademais teño que felicitalos tamén, porque creo que o fixeron moi ben e nos fixeron pasar unha xornada pois moi amena. Eu quero de verdade agradecervos a todos os que participastes neste ano, que fostes sobre 270 ou 270 e poucos. Espero que para o ano, os 500 prácticamente que estades aquí hoxe, pois que poidades participar e que vos animedes. Estamos celebrando o 10º aniversario, que ao principio foi, como dixo Noelia, verbas para enamorar, que non estaba nada mal, pero agora, pois, facémonos máis modernos, chamámoslle verbas para comunicar, que, como dice Noelia, ten un radio máis amplio de acción e vos dá para poder falar de moitas cousas. De verdad que estou encantado, de verdad que vos agradezo moito que participedes pois nestas actividades que promove pois a Concellería de Xuventude, que temos aquí a Noelia con nós e temos por suposto a Sonia que é a que leva o gran traballo. Pido un aplauso para Sonia porque eu creo que se merece, verdad? E a moitos a conocedes de cando vades para o MIS. E espero, como vos dixen, que para o ano que ven, en vez de 270, seamos pois 400. Estamos, como sabedes, no ano de Carlos Casares, estamos pois na semana das letras galegas e, polo tanto, eu vos animo tamén a todos a que sigamos falando, participando e comunicarnos tamén na nosa lingua, que é unha lingua pois moi importante, que se fala en moitos lugares do mundo e creo que ben merece ser falada.
Polo tanto, eu non teño nada máis que dicirvos, simplemente que gracias por participar, gracias aos mestres por contribuir a que isto sexa posible e espero, como dixen, que ano pasado, para o ano que ven, máis e mellor. Moitas gracias. Gracias.